Estamos chegando á recta final da época de exames na universidade e só hai que pasarse por un dos epicentros de estudo da USC, a Biblioteca Concepción Arenal, para ver a cantidade de alumnos que se concentran para apurar as últimas horas. Así, nos poucos minutos de respiro que se dan, tratamos de averiguar como son as súas rutinas. Normalmente me levanto, veño aquí ás 9, como, volvo hasta as 9, e duermo, e así un día tras outro. Desde a segunda quincena de decembro, eu creo. Pois unha semana creo que é o que preciso para cada examen, máis ou menos. Ou na biblioteca, porque tamén unha como quedas cos amigos, ven a estudiar, as dúbidas, pois podelas... podes preguntar aos teus amigos, eles axúdante sen problema, e tamén é unha acción social. Hai nos que aínda están agobiados coas últimas probas e quen xa empeza a respirar sabendo que todo remata xa. Os estudios ahora mismo un pouco agobiada porque termino este viernes e la verdad que he tenido pouco tiempo entre un examen e outro e estoy bastante agobiadilla. E desde cando le vas estudiando así a conciencia? Pues a conciencia sobre todo desde que empezaron las navidades porque eran los exámenes más fuertes los teníamos ahora después. Entonces antes también tuve pero eran un poco más relajados. Quizá o sea o día máis, xa sabes que vas a acabar tal, entonces máis ou menos vas relaxado, pero ao principio empezas a agobiar, empezas a ver que tens moitos exámenes, acumulas, a ver, é o normal. Sexa como sexa, parece que triunfa isto de concentrarse nas bibliotecas e fuxir da casa para non descentrarse.